Ola, hoxe quero facer un apuntamento sobre a depresión como factor de risco para a conduta suicida. Non significa que se teño depresión vaya necesariamente a ter pensamentos de facerme dano, pero sí é certo que me fai máis vulnerable. Por qué? Pois porque a depresión o que fai é que abunden en min pensamentos moi negativos sobre min mesma e moi negativos sobre a realidade que nos rodea. Entón, eso fai que tamén a sensación que teño de sufrir moitísimo, pois é moito maior. Entón, por iso tamén é tan necesario pedir axuda, darse conta do que nos está a pasar, que non estamos ben e podemos pedir axuda profesional se fixera falta. Non temos por que pasarlo soas nin sós, realmente pódenos faltar as ferramentas para superalo e para iso está tamén a axuda profesional. Entón, iso é o que nos vai facer saír dese pozo no que nos podemos estar sentindo e aínda que agora pensemos que isto xa non ten saída e que vamos a estar así, quedarnos así para sempre, non é certo. A depresión ten tratamento e podemos sentirnos moito mellor. E iso tamén é algo que vai afectarnos a nós mesmas e tamén a xente que nos rodea. Así que, por favor, se estás a pasalo mal, pide axuda. Grazas.